Pois as obras da autovía entre Lugo e Santiago poderían acumular un novo atraso. O seu remate estaba datado para finais de ano, pero o tema tratouse no Senado e alí non se asegurou que se vai a cumprir ese prazo. Un novo atraso que trastornaría a veciños e transportistas que aseguran sofrir a diario as retencións polo colapso da Estrada Nacional. 8.000 vehículos circulan a diario polo centro de Melide, 800 son camións. Unha locura. Ademais, bueno, para a ambulancia e para todo, que vese moi negra para andar. Cando hai unha emerxencia ou eso, e bombeiros, vese moi negro aquí. Aos camións custalles xirar e aos peóns cruzar. E a situación complícase máis ao mediodía. E todos os días hai atascos, todos os días. Pola mañá, pola noite, polo mediodía, todos os días. É imposible porque chegas á rotonda, hai moitísimo tráfico para vir aos supermercados que están todos aquí abaixo, pois tardas un montón. Onte viña de Santiago e botei para pasar entre Arzúa e aquí Melide case 3/4 de hora, ás 8 da noite. Entonces é o que temos. A solución chegará coa apertura total da autovía Lugo-Santiago, a A54. E ojalá que abran xa, porque estamos hasta os veciños hasta aquí. Que despois estaremos aliviados. Pero o remate das obras podería sufrir un novo atraso. O tema tratouse no Senado e ali non se asegurou que se vai a cumprir o prazo de que estea rematada a finais de ano. Es que se ha empezado, pues por lo menos ya que finalicen ya. Eu penso que para que termine no ano, bueno, no que queda de ano, parece mal complicado. Veno complicado os veciños e tamén os transportistas que usan este traxecto a diario. De desamparo ante esta situación, porque xa non é o primeiro retraso que se comete nela, xa vai estar aberta para o ano pasado, despois vai estar neste, pero ora vense que ese tramo non se ve obras, de feito, nos que pasamos, pois antes víase algunha evolución ao principio, ora non se ve movimento por ela. Quedan por rematar 16 kilómetros, pero é o treito máis complicado, con moitas pontes e onde apareceron restos arqueolóxicos que adiaron as obras.